Sorpresa en bemol pequeno pola aparición do novo videoclip de Música Miúda. As reproduccións non paran de subir e todo o mundo coñece xa a canción de Xiana e a meiga Xela. Pero, que son eses curiosos debuxos que aparecen no vídeo? Na vila de Xiana, a música parou e ela foi a Fraga a buscar a solución. Ali atopou a Xela, Unha meiga, unha fraga, unha cova. Parecen ter algunha relación coa letra da canción. Para resolver este misterio temos connosco a Irene, a nosa especialista en cousas miúdas. Boas, Irene. Hola, Miguel. Que nos podes contar destes debuxos? Pois non son ningún misterio. Estes debuxos son pictogramas. Os pictogramas son imaxes que sirven para expresar ideas, como esta, ou esta outra. Cos pictogramas podemos dicir moitísimas cousas. Por exemplo, quero comer hamburguesa. Que interesante, pero por que utilizar pictogramas en lugar de palabras? Hai moita xente que usa pictogramas. Por exemplo, persoas que non poden falar ou non entenden ben as palabras, persoas que non saben ler e escribir, persoas que non entenden o noso idioma, pero sobre todo utilizan as persoas con autismo. As persoas con autismo teñen unha maneira especial de ver o mundo e de relacionarse. Ás veces custalles usar e entender palabras, así que utilizan pictogramas. Hai pictogramas ou pictos para todo, como obxetos, por exemplo, xoguetes ou comida, para accións como lavar as mans, para sentimentos como sorpresa, hai incluso un pictograma para o chupachus. Os nenos e nenas con autismo poden ter un libro ou unha carpeta chea de pictogramas para comunicarse coa familia, con profes, con amigos e amigas. Tamén poden ter unha axenda para saber o que toca facer cada día. Podes atopar pictos no cole, na biblio, no hospital. Poden incluso contarse contos con pictogramas. Cos pictos do vídeo de Xiana e a meiga Xela, todo o mundo pode entender a canción. Pois con este misterio resolto, devolvemos a conexión. Moitas grazas, Irene. A vos! En bemol pequeno temos moi claro que nos gustan os pictos. E a ti? E por certo, viches xa o videoclip de Xiana e a meiga Xela? Non? Pois bule!